Gustan moito. O pobre vai pasar toda a mañá no xulgado. Debe de ser un elemento de moito cuidado. Miro, Pedro traballa como abogado. Vos tedes excusas para todo, non? Bos días teñan miñas donas, meus señores. Aquí chega pas fallas con cervexas e licores. Hola, Paqui. Que che debemos? A ver. 420 euros. Ajá. Un momentiño. Aí van. Pois, vas pasar hoxe pola casa da aldea? Vou. Ah. E logo? Leva isto a señora Carme. É publicidade duns cursos de baile para xubilados que subvenciona a Deputación. Ei, marchando unha de rock and roll para a señora Carme. Hasta logo. Chao. Que baile, que se rompe unha perna. O hospital calle preto da casa. Que tes ti en contra, home? Deixa que tu nai se divirta un pouco. Isto é de tolos. Agora os vellos teñen todos os caprichos. Que vai ser o seguinte? Que os operen de balde? A Seguridade Social non cobra polas operacións. Ah, claro. Por iso ela tiña tanto interese en operarse da vesícula. Pero mira, operouse porque estaba enferma. Eu porque non podo facer o mesmo. Tamén se quero operar da vesícula. Non, muller, quero ir a un curso de baile deses. Ui, ti se tropezas de seguido cando andas, non digamos se tentas bailar. Bo, todo é pros vellos. Ninguén pensa nos traballadores na flor da idade, como a min. Se agora está na flor da idade, non o quero imaginar cando madure. É unha injustiza. Os xubilados poden ir a todas as partes de violín, aos museos, aos bailes, a operar a vesícula, e eu nada. Vaya, non sabía que estabas tan discriminado. Pois imos facer algo para arranxalo. De verdade? Sí, mañá erguémonos cedo e imos ao Museo de Arte Contemporánea. E non te preocupes pola entrada que te invito eu. Imos pasar toda a mañá nun museo. Non, home, Ah. todo o día, para velo con calma. Millor deixalo pros vellos que o merecen máis, con todo o que levan feito polo país. ¿Traes todos los medicamentos? Sí. Ata logo. Mira, Mariana. Bos días, Mariana. Hola. Estivemos facendo limpeza na caixa dos medicamentos. E temos as medicinas caducadas. Veñen cos seus envases. Claro. Así me gusta. Eu xa lle expliquei a Raqueliña que levando á farmacia os medicamentos que xa non se usan, reciben o tratamento axeitado. Non sexas mentireiro. Non é o que te explicou a ti. Oh, hai que ver como son estas raparigas, Infórmanse de todo antes ca un... Ala, para dentro. Botándoos aquí, elimínanse correctamente para que non danen o medio. Non te preocupes, xa me ocupou de recordarlo. Dame a vos. Ata logo. Ata logo. Hola. As más quietas. Pero algo haberá para un home que vende traballar, non? Queres unha medalla? Muller, despois de pasar a mañá servindo o país, ben merece unha recompensa. Ou teño que esperar a xubilación? Tes razón. Vas ter un xantar digno dun cidadán laborioso como a ti. En serio? Sí, vais en tanto que agora mesmo cho levo. Así me gusta, limpiña. Que, Antonciño? Oxe houbo sorte, Muller, algún día tiña que ser. A ver, aquí ven a comida do señor. Ajá, que é? Cocido. Non, la con grelos. Para min que non é iso. Ah, xa, os chourizos do cura, Nada de chourizos, un caldo limpo. Ah, sí. Sí, bo proveito. Pero, É a comida perfecta para un home moderno. pero isto é... Sen sal, sen colesterol, sen grasas. Morro coa risa. Isto é un abuso, cuñado. Xa ves, miñoca. Levan toda a mañá facendo burla de ti e de min, como non nos operamos da E a vesícula. que ven tanto escarnio? Neste país, para comer ben, tes que estar xubilado. Ah, xa, pero pronto se lles vai acabar o conto. E logo. Non sabe la merenda que Gutiérrez lles ia dar como a todos os anos? Ah. Pois acaba de cancelala. Ben feito, carallo. O padre Nicanor pasou por ali todo fachendoso. Debeu de pedir queixo da Ulloa ou xamón da Fonsagrada. E Gutiérrez, que non é parvo, mandou a paseo. Debeu de quedar ben abolado o reverencio, co que lle gustan as paparotas. Debe ter unha cara de amargado, xa verás que risa cando chegue. Hola a todos. Hola, que tal no cole, Pacholiña? Ben, pola tarde teño ayudo. Ai, pois bule, a lavar as mans e despois a comer, que che fixen unhas lentellas riquísimas para estar ben forte. Ala. Lentellas, o meu prato favorito. Hai días en que todo sae ben. Pois eu ves a mesma cara de parvo case. Estará disimulando. Ímolo a molar un pouco. Reverencio, sente aquí con nos, home. Claro. Que? Como foi o día? Non hai queixa. Que me di da reunión con Gutiérrez? Levou unha boa sorpresa, non? A verdade, sí. Da merenda do banco, nada de nada. O señor sabe coidar do seu rabaño. Veña, padre, que colleu unha perrencha de moito nabo cando Gutiérrez a anulou. Todo o contrario. Aí dolle!
Como todo o contrario. Sí, Gutiérrez dixo que nada de merendiñas, que este ano vai organizar unha cea cunha mariscada de escándalo. Lumbrigante, centolas, percebes... E aproveitando a ocasión, vai entregar un trofeo. Pero que é iso do trofeo? O premio ao xubilado do ano. Van escoller unha persoa de idade que teña méritos importantes. Pero cal será o premio? Nin idea, Gutiérrez non dixo nada. Mónica, dame un cachiño de empanada. Esta nin probala. Muller, só a proba. Que non, que pros barreiros. Ai, Antón, non hai que ser tan lambón. Hai que saber resistir ás tentacións do maligno. Tío, yo limpio que queres despois das lentellas, la con o bacallau. La con ou bacallao? Se me perdoades. Pero onde vai Panzornias? Non dixo que había que resistir as tentacións? Claro, é a mellor maneira de resistir e alimentarse ben para combater con forza a Satanás. Isto nunca se viu, Que un cura se apunta un lacón. Non creas, faino sempre que pode. Falo da mariscada, pasmón. O banco vai gastar o que non está escrito en convidar a marisco o padre Nicanor E o pastrando teu director a botarlles de todo. Aquí algo cheira mal. Eu oínlle dicir a Gutiérrez que nada de merendas. Todo isto non será unha mangancha do cura para amolarnos? E ti crees que pode haber alguén tan revirado como para inventar unha trola así? Quero dicir, alguén aparte de nós. Imolo saber de contado. E deixe sitio pro postre, padre? Ai, non sei se poderei. Teño que marchar cedo, que quedei coa señora Carmen na casa da aldea. Este é o traxe de Fuco, o Fidalgo. Como molan. Fixéselos ti todos. Si, levoume mogollón de tempo. Por iso ias tan pouco a clase ultimamente. Xa. Hola. Será mellor cambiar de tema. Non creo que sexa para tanto. Abogado, que lle parecen os traxes que fixo a súa filla? Bonitos, están moi logrados. Gustanche de verdade? Sí, eu non entendo moito disto, pero están moi ben rematados. Parecen dun modisto deses guais. Pois xa que és tan amigo de Rodolfo Montealto, estaría ben que o chamases e lle pedises que viñese a un ensayo para facer as fotos do espectáculo. Que che parece? Como vou molestar a Rodolfo? Abogado! Pareceme unha idea estupenda. Vas falar con el? Claro, se ti queres. De verdade? Graciñas, papá. Queda a empanada na cociña. Eu marcho que teño que ir atender o consultorio. Quero dicir, o bar. Ata logo. Eu creo que así o menú queda perfecto. Pois, alá, encárguese de todo. Moi ben. Santos, pase. Que conta? Pois, verá, o furaburros de Nicanor quedou tan afectado da cabeza cando cancelou a merendiña dos xubilados que de lida. Ai, sí, é que conta o cura. Que lle vai pagar unha mariscada con percebes e lumbrigantes. O coitado xa non sabe nin o que di. Non dixo nada de camaróns nin de nécoras. Non dixo non. Efectivamente, non sabe de que fala. Foi o que eu pensei. Díxenlle ben clariño que tamén ia haber camaróns e nécoras. Chame o cura e aclárello, Pelai. Pero... Falta por decidir o viño, señor Gutiérrez. O máis caro que teñan. Está en xogo o prestixio do banco. Rías Baixas, Ribera de Duero, Porto, o mellor. E un pouco de cava? Como un pouco de cava? Unha botella por cabeza. Moi ben, señor Gutiérrez. Pero entón o premio ao xubilado do ano tamén ia en serio? Por suposto. E xa teño o premio ideal. Unha viaxe para 2 persoas. Para que o xubilado do ano se divirta como un marqués. Uns diñas en Benidorm, claro. En Miami, como a Julio Iglesias. As augas quentiñas das praias de Florida sentan moi ben cando se ten certa idade. Miami? Pero iso ten que ser carísimo, non? Sei, non? Por iso o banco lle vai entregar ao xubilado do ano un cheque de 5.000 euros para que se mova por ali con alegría. Moi ben. E quen vai escoller o bellouco? Perdón, digo, o xubilado do ano. Unha persoa de prestixio, recta, de altos valores morais e, sobre todo, insubornable. Non estará pensando en... Non lle podo adiantar nada, señora Carmen, pero algo me di que ten vostede moitas posibilidades. De verdade? Claro que non convén precipitarse. A persoa gañadora ten que ser traballadora, boa, xenerosa, sobre todo xenerosa. Xa sabe que eu sempre me acordo da parroquia. Iso quería oír eu. Pero con 5.000 euros no peto xa poda